Estamos aquí en Barcelona, acaba de rematar un acto internacionalista no Mercat de las Flors e estamos aquí con Rubén Cela, da executiva do BNG, que participou neste acto. Que che pareceu esta expresión de solidaridade e como se está a vivir esta xornada en Barcelona? Bueno, pois a verdade é que foi un acto moi emotivo, cargado pois de moitas emocións, pero tamén de moita carga política, non? Aquí estábamos representadas organizacións políticas de nacións sin Estado de toda Europa, amosando non só solidaridade, sino apoiando pois un proceso imparável do pobo catalán na loita pola súa autodeterminación nacional, non? Eu creo ánimo e moitísimos azos desde Galiza en nome do Bloque Nacionalista Galego. As compañeras decíanme que tíamos que decir en menos dun minuto porque hoxe estábamos aquí, por certo, moitos galegos e moitas galegas. E estamos basicamente por dúas razóns. Unha, por internacionalismo e outra, por egoísmo propio. Por internacionalismo, porque o Bloque Nacionalista Galego sempre estará ao lado, ao carón, de calquera nación oprimida, de calquera pobo do mundo que loite pola súa liberdade e, polo tanto, sempre estaremos ao carón dun pobo irmão, como é o pobo catalán, na súa lexítima loita no exercicio do seu inalienável dereito á autodeterminación. Pero tamén o facemos por egoísmo propio, porque somos conscientes de que a loita do pobo catalán é a nosa loita e que mañá e nos vindeiros días xogaremos unha parte moi importante do futuro do pobo catalán, pero sabede que nas urnas e nas rúas de Cataluña tamén se xoga parte do futuro da miña nación, do meu país. Por eso, sabede que hoxe pola mañá nas rúas de Santiago houve unha manifestación multitudinaria, unitaria, do conxunto das forzas soberanistas galegas que demostra máis unha vez que o pobo galego é un pobo solidario e que o pobo catalán non camiña só. Sabede que somos moitas as persoas que non nacimos en Cataluña, pero que hoxe nos sentimos cataláns, que nos sentimos catalás e que nos sentimos orgullosamente cataláns. Visca Cataluña Lliure, viva la iniciativa popular! As costas o que temos é un pobo que non está disposto a resignarse, un pobo que está disposto a ser insumiso e a rebelarse contra unhas leis inxustas e sobrepasar ese marco absolutamente opresor e inxusto pois con votos, con sonrisas, con ánimo e ca alegría dun pobo pois que non vai a parar a atacar a súa liberdade, non?